Está claro que o pacto de goberno se usurpa, está roto o pacto de goberno, está roto o cuatripartito cando se usurpan dunha forma, e máis é adrede, é dicir, non é un despiste, é dicir, o que quero insistir, isto non é un despiste. Así facía público José Ramón Abal o seu descontento coa situación que se está a vivir no goberno de Cambados, que onte o concelleiro de Somos Cambados e responsable de Economía e Facenda, Xurxo Charlín, a anunciar o inicio das obras do polígono industrial de Setepías, foi a gota que colmou o vaso. Visitando unhas obras, prácticamente levando a cabo as competencias dun concelleiro de obras, non? É dicir, iso é lamentable. É dicir, é lamentable que se chegue a usurpar e nese afán de protagonismo, non? Nese afán de salir todos os días en medios de comunicación e de que todo vale con tal de sair nunha foto. E non todo vale. Para Abal, Charlín leva tempo facendo de voceiro en áreas que non son as súas, saltando así o reparto asinado no Pacto de Goberno do 2015. E o problema de todos, e non o peor de todos, é que isto se fai adrede, se fai a propósito, para humillar, para fastidiar, para despreciar, con un afán de protagonismo, un afán de poder que non conduce absolutamente a nada. O edil de Cambados Pode asegurou que a día de hoxe o voceiro non lle permite gobernar e teme que a situación empeore coa proximidade das eleccións. Faltan 18 meses para chegar ás eleccións municipales. Se estamos nesta situación a 18 meses, que pasará a 10 meses ou 8 meses das eleccións? Que pasará? Que me van a poñer unha pistola na cabeza, que me van a apuñalar, que me van a facer xa? Humillarme a min, despreciarme, pero con eso van a conseguir algo, é dicir, eso provoca unha mellora para os veciños? Non, isto que provoca é precisamente que o cuatripartito xa non ten sentido. E o cuatripartito a día de hoxe, pois esta persona non o rompo eu, quen rompe o cuatripartito é o portavoz municipal con este tipo de actos. Antes da rolda de prensa, José Ramón Abal trasladou o seu ultimátum á alcaldesa. Non aclarou a situación na que queda o pacto de goberno, pero asegurou que non pode continuar no Executivo con Xurxo Charlín como socio. E dependerá un pouco, non, pois agora da alcaldesa, non? Ela é a responsable, é a máxima mandataria, a máxima autoridade aquí no Concello de Cambados, e ela ten a opción de recompoñer isto e de reordenar isto e de ser capaz de liderar pues, a alternativa que sea, non? A alcaldesa, non? Gobernar con unha persona que está facendo isto é imposible, non se pode seguir así. É dicir, non podo seguir así gobernando.